Máis de medio cento de prazas de aparcadoiro reservadas para os veciños no centro de Combarro. Este é o obxectivo do Concello de Poio no marco do seu plan de dotación de estacionamentos. Habilitaránse en parcelas particulares cedidas polos seus propietarios na Costa de Abaixo, no Camiño Real e entre Cela e Padrón. É importante reseñar que todas as parcelas teñen un máximo de 24 horas. Nos entendemos que é moi importante incidir en que o tempo sexa limitado no uso do aparcamento público e de xestión municipal para que non se convirtan en para que non se faga un uso abusivo do mesmo. A Policía Local encargarase de velar pola correcta utilización destes aparcadoiros. Estes espazos acollerán ademais novas prazas abertas para toda a veciñanza e os visitantes. Un total de 160 aparcadoiros de nova creación nestes máis de 6.000 metros cadrados que o Concello incorpora a este servizo. O que vamos a facer xa dentro do Concello é empezar co adecentamento das fincas para, a intención é que poidamos chegar ao verano e que poidamos ter esas fincas en disposición de que todos os veciños poidan aparcar nas mesmas. E hai que agradecer tamén, evidentemente, aos propietarios das parcelas que cedan a que as súas fincas se convirtan en zonas de aparcamento, que a veces non é fácil, mas ben é complicado, non? Ademais, de cara ao futuro, o Concello tamén prevé repetir dotar como prazas para residentes de xeito temporal espazos na Baixada a Chousa e na Rúa Maceira, só durante a tempada estival. Que Combarro é un centro histórico que temos que protexer, temos que intentar, na medida do posible, evitar toda esa masificación e entrada de coches dentro do que ven sendo o recinto, por iso tamén albergamos que todos os aparcamentos sexan disuasorios. A maiores, o Departamento Municipal tamén chegou a un acordo co Mosteiro de Poio para a cesión de dúas parcelas na Pinela, que suman preto de 3.500 metros cadrados e que se destinarán a aparcadoiro libre. A intención do Concello é seguir coas xestións para continuar ampliando prazas e garantir o estacionamento das persoas residentes.